a tu origen, digamos, familiar, claramente proletaria, por así decirlo, de trabajador, por lo que estabas explicando, tu padre era un trabajador do naval, ¿no? Sí, sí, de la empresa Barreras de Vigo. Por eso, cuando a folga do 72, pues claro, eu estaba na miña propia salsa, ¿no? Porque, ainda que, en fin, estudiei, etcétera, pois, sin embargo, a miña formación inicial é no barrio de Colla, non? Donde ali, pois, as familias dependían das empresas de Barreras, de Santo Domingo, de Reimán, etcétera, ou da industria conservera. Entonces, para min é unha honra decirlo, porque, en fin, as generacións que me precederon veñen da clase obreira, non? Durante a Segunda República, pois o meu avó, por parte do pai, era comunista, e o meu avó, por parte de nai, socialista, non? Entón veño desa doble tradición. Entón, coa militancia reencontreime un pouco a min mesmo, non? Que comeza aí, nese ano 72, a tua militancia, xa viña. Non, eu, digamos que fixen peritos en Vigo, rematei moi novo, con 18 anos, e logo fun a Madrid como outros da miña xeneración, claro, a facer ingeniería superior, non? E aí entrei no ano 67, na Organización Universitaria do Partido Comunista de España, e logo sindicalmente, primeiro en comisións de estudiantes, logo no sindicato, fun delegado pola miña escola de industriais no Sindicato Democrático de Estudiantes da Universidade de Madrid. É dicir, que mantive unha actividade principalmente sindical ata que a primavera, despois do recital de Raimond en Madrid, foi a última manifestación a que fui, volvime para Galicia a seguir militando, naturalmente. E os 72 xa te pilla con actividade política clandestina, claro, lógicamente, pero... Sí. A top, no, se, no, no 72 xa levaba eu, digamos, 4 anos activo na clandestinidade aquí como dirigente do Partido Comunista de Galicia. Fun un dos fundadores nun congreso que celebramos na clandestinidade en decembro do ano 1968. Realmente, xaneiro de 1969 fundamos o Partido Comunista de Galicia, por eso sempre, cando me trasladei a Galicia, sempre estuve, pois, eso, na dirección do Partido Comunista de Galicia, e seguín nos movimentos sociais, porque, a pesar de que a nosa tarefa era principalmente política, de dirección política, pero, sin embargo, nunca abandonei esta creencia polos movimentos sociais. De feito, entre 1969 e 1971 organicei comisións campesiñas co tema de non pagar a cota empresarial da Seguridade Social Agraria, que se terminou cunha represión terrible sobre o que escribirei dentro de pouco, no meu caso, polas torturas e todo eso. Logo, no ano 72, aterricei... O sea, que tu coches detido varias veces en esa época. Sí, en Madrid polo menos 3 veces en manifestacións. E logo aquí en Galicia, pois tamén algunhas, pero digamos a máis importante polas consecuencias que tivo para mí, no, de un punto de vista da miña integridade física, pois foi na primavera de 1971, Ourense, como parte desa reacción violenta da Brigada Político-Social, que viu de outros lugares de Galicia para eso, e en general do aparato da dictadura para terminar ese inicio das comisións campesiñas,
que logo que se transformaron nun precedente do que logo sería as Comisións Labregas, inda que isto se comenta pouco porque por a causa de non recoñecer, pero no privado sí que está aí, porque recordo unha vez que me levou Francisco García, o alcalde de Allariz, a falar sobre os xudeos ali en Allariz na época medieval, logo privadamente me dixo, bueno, cando foi todo aquelo, nos logo continuamos, fixemos todo o posible, pensado para mí, pues a ver se si o decides públicamente. Vos tienes moita relación, estou pensando nese armado, ese movimento tamén, con a rede de cregos progresistas, me equivoco, me neso? Sí. Estou pensando algún nome que me venga á cabeza, ahora non o recordo, pero... Sí, mira, naquel momento, en fin, no cuño estaba Trancón, ¿no?, que era un uncio e tiña posicións mínimamente democráticas e bueno. Pero logo na base está o fenómeno máis interesante, que é o fenómeno dos curas obreiros, ou simplemente dos curas que tiñan posición de esquerdas, que eu recorde que estuveran activos no partido, que está Nicanor Acosta na Coruña, logo próximo ao partido na Xunta Democrática de Vigo, Alfonso Magariños en Vigo, en Santiago Barreiro Somoza, que logo foi medievalista como a min, e seguro que hai máis, con esos son cos que eu tratei máis, era a época do que logo se chamou a teoloxía da liberación, e en que bueno, a posición esa de unha igrexa que en comunión co povo estaba moi activa. De feito, como todos sabemos, había unha cadea especial na época franquista para os cregos. Mira, non quería entrar en eso con un morbo, pero a detención túa que implica tortura, implica malos tratos, que implica cárcel tamén en aquel caso, non? Sí. Que era unha constante para situar a época dese final do franquismo, que foi moi duro. Moi duro, moi duro. Hasta as últimas condenas a morte que asinou Franco un pouco antes de morrer. Agora temos a Lei de Memoria Democrática, que recén, vamos, que acaba de ser aprobada no Congreso de Diputados, e eu teño esperanza de que polo menos se coñeza a verdade, e ademais que, como se di na lei esta, pois se leve aos institutos, ao ensino medio, toda esa experiencia vivida de represión por actividades que hoxe son legales, non? Como asociación, reunión, manifestación, folga, non? Eso sería moi importante cara ao futuro da democracia española, e vamos nesa dirección. Afortunadamente, o caso de Ourense foi moi especial porque era unha provincia que non había gran actividade de oposición. E entón, cando empezamos e organizamos as comisións campesiñas, hubo unha reacción enormemente virulenta que se concentrou en min, porque en aquel momento eles non o sabían exactamente, pero supoñía que eu formaba parte da dirección do Partido Comunista de Galicia, era un moi noviño, non? É dicir, tiña, pois eso, 25 anos, e pensaron que podían sacarme unha información valiosa para desarticular o Partido Comunista de Galicia. Cousa que non conseguiro, pero para min foi con un coste importante. Ahora estou na idea de escribir algo sobre eso. E estuve preso tamén, ali, digamos, a parte da tensión, sí. No cárcere. Eu estuve en Galicia, no cárcere de Ourense, no cárcere de Vigo, no cárcere da Coruña, ademais de Carabanchelle en Madrid, en diferentes momentos. Pero nos 72 volves a estás en libertad, nos 72... Sí, eu rematado todo isto e conseguimos salir do xuicio, no, de xuicio no Tribunal de Orden Público, absoltos, porque tamén hubo moita solidariedade con nós, con presos das comisións campesiñas, tanto en Ourense como dos galegos que estaban en Madrid. E como todas as declaracións autoinculpatorias, non era o meu caso, pero no caso de outros colegas, foron sacadas mediante a violencia,
pois ao final non había moito no que apoiarse e salimos aos soltos. Eu volvín a Ourense un pouco para ver como darlle continuidade con un novo organización, sociedades agrarias, axudar neso un pouco, que xa non podía estar ali activo, e nese mesmo ano de 1972 volvín a Vigo. Vigo, as folgas de Vigo, os 72 son, se verán en outono, non? Son en setembro, outubro, son eses meses. Teñen o preludio dramático e tamén de Ferrol, non? Pero son distintas, non? En certo sentido, bueno, son de fondo, son a mesma... Sí, distintas, loca, claro. Pero relacionadas, sí, claro, porque claro. En marzo, cando foi a masacre de Ferrol e paralizou comisións e o partido paralizaron a cidade, en Vigo hubo paro solidario nas empresas importantes, e eu nese momento era responsable do movimento obreiro en Vigo, e sacábamos, dirixía un xornal Vigo Obreiro, ¿no? E a Lisa nunha editorial xa explicaba que en marzo quedaba pendente unha folga xeral en Vigo, porque fora nas fábricas estaba claro que se quería seguir o camiño de Ferrol, que era tamén a orientación do partido, de ir cara a unha folga xeral para derribar a dictadura. E por eso eu logo fun elexido membro do Comité Central do PC na clandestinidade. Era o máis novo, en 1972, que tiña Carrillo aí nese comité. No Comité Central me decían que si quería ir ao leste de Europa, esa cosa que se facía, pois non, eu non teño que volver a Vigo, porque ali quedou pendente unha folga xeral. E entón, en setembro, a Comisión Obreira de Citroën, aquel momento, con o movimento sindical e o movimento político, é dicir, comisión e o partido estaban moi vinculados, porque ás veces a xeración actual non entende, estaban moi vinculados porque as reivindicacións económicas e as reivindicacións políticas eran inseparables, é dicir, tú facías nunha empresa unha folga, etc., e inmediatamente caía a represión porque todo estaba prohibido, é dicir, facer asamblea, organizarse, facer unha folga, unha manifestación, e se transformaba nun movimento político, eso tiñamos claro, ¿no? Entón, os de Citroën pedironme a Comisión Obreira de Citroën unha xuntanza, porque había problemas co convenio, porque al non haber liberdade, os traballadores non tiñan posibilidades de defensa, non? Entonces, as condicións de traballo económicas e non económicas eran terribles, non? Entón, querían mellorar no convenio, pero si empezar con un paro. E entón me preguntaban, claro, porque querían consultalo, porque sabían que teñamos pendente unha folga xeral en Vigo despois da de Ferrol. Dimos luz verde, e claro, que pasa? Que despois do paro en Citroën hubo despedidos. Polos despedidos de Citroën pararon o resto das empresas. Máis despedidos, chegou a patronal plegada completamente á Brigada Político e Social e ao gobernador civil de Pontevedra, franquista, naquel momento presionou, hubo 4.000 despedidos. Logo quedaron en 400, ainda así unha cantidade moi importante, ¿no? Entón, aparte de ocupación por parte da Brigada Político e Social e da Policía Armada de Vigo, ¿no? Nesas condicións, pois, aguantar unha folga xeral de 15 días foi toda unha fazaña, ¿no? Que era unha folga en solidariedade, pero ao mesmo tempo era unha folga contra a dictadura, claramente, e iso o tiñan claro non só os dirigentes sindicais ou políticos, sino calquera traballador que se estaba arriscando, porque sabía na rúa
coas manifestacións e coa folga, moitos incluso despedidos xa, porque sabían que cara ao futuro, se non había liberdades, pois eles non podían defender os seus intereses e alimentar a súa familia. O sea, a loita contra a ditadura e polo melloramento da situación da clase obreira estaban tremendamente vinculadas. En fin, fixemos unha folga xeral de 15 días, como decía, e eu sempre penso que sí, si toda España houbera feito unha folga xeral como Ferrol ou unha folga xeral como Vigo, houéramos conseguido unha ruptura da ditadura, ¿no? Non unha transición que vía negociación que nos obrigou, pois bueno, a ceder en cousas que non tiñamos, claro, porque naturalmente o Estado seguiu indemne ata ese momento da negociación da transición. Eso é o que máis lamento, que non tuveramos forza para votar a dictadura dende a rúa, pero desde logo non por Galicia, e non por Ferrol, por Vigo, que fixemos o posible, senón porque noutros lugares non se chegou tan longe, ¿no? Sobre todo Madrid, porque se en Madrid houbera habido unha folga xeral como a de Vigo, a situación hubiera sido moi diferente. Mira, por outro lado, sempre o 72, e aí empeza, me quería te preguntar, unha dialéctica entre a política dos nacionalistas, a esquerda nacionalista e o PC, esa dialéctica de competición por espacio político, pero tamén parte nace aí, ¿no? Decir, porque dentro do movimento sindical de Vigo tamén hai ocios nacionalistas, estou pensando en Camila Nogueira, mellor nun momento dado, que un dos distritos. Como interpretas esa dialéctica que se produce en toda esa época? Non concretamente aí, que aí podemos situála, se se quere, pero como protagonista, non como historiador, como protagonista, sí. Que é bastante dura, como son duras as peleas polo espacio político, non? Bueno, mira, eu, con toda sinceridade, probablemente a diferencia maior era que o nacionalismo opta por unha organización soberana e independente do resto do Estado. E nos creamos o Partido Comunista de Galicia, que ao mesmo tempo formaba parte do Partido Comunista de España, porque pensábamos que, aparte da reivindicación nacional galega que asumíamos, un pouco por influencia, eu diría máis ben do galeguismo histórico, aparte de eso, claro, está toda a reivindicación social e política que exixe unha estrutura estatal, ¿no? O sea, combinar ambas as dúas cousas, a iniciativa galega e a iniciativa a nivel de Estado. Entón, dis que foi dura. Pregunto, eu creo, sí, vista que mira, che vou dicir sinceramente, o que había é, na clandestinidade, pouco contacto. Por que? Porque nós estábamos centrados nos movimentos sociais e o nacionalismo daquel momento, a UPGA estaba comenzando, ¿no? Pois tiña moi escasa presencia e entón non había contacto e a clandestinidade non o favorecía. Eu recordo cando estaba en Ourense que veía a Paco Rodríguez pasar, sabía que estaba por ali no instituto, pero non tiñamos, mirábamos un para outro, non tiñamos unha relación personal, que sei que tiña coa xente que era profesor en instituto como él. Entón, primeiro, faltaba o contacto. Segundo, tiñamos estrategias políticas no tema general, pero sobre todo no tema de Galicia, moi opostas, ou polo menos, sí, moi opostas, porque, vamos a ver, nos reivindicábamos o Estatuto do 36 e planteábamos como objetivo principal e prioritario a autonomía de Galicia. E os compañeiros, digamos, da UPG naquel momento e sectores afines planteaban o tema da autodeterminación, da soberanía, etc. Ata o punto de que o 4 de Nadal de 1977, cando se fixo esa movilización, en gran medida organizada por nós, pola autonomía de Galicia, en Lugo
se organiza por parte de Comisión de Abregas unha tractorada que dificultou a manifestación na capital, porque non se podía chegar, etc. A cousa aí estuvo moi tensa por razóns de estrategia política, que logo, co paso dos anos, unha vez que se conquistou a libertad e a autonomía, pois o problema desapareceu, porque o bloque se presentou ás eleccións e disfrutou, digamos, da autonomía plenamente e ata hoxe en día, que é o principal partido da oposición. Nunca leí en ningún sitio que se fixera autocrítica, que se recoñecera a razón que nos tiñamos, por moito que podamos coincidir, polo menos eu podo coincidir con que ese estatuto que deu moito de sí nestes últimos 40 anos pois está esgotado, que se xería unha reforma. Eu creo que se non houbera tanta presión da dereita, que neste caso é unha dereita moi radical, España, o máis normal sería que avanzara cara a unha federación de nacións e rexións, que aquí, como no caso de Cataluña, cando existe unha iniciativa social tan forte, pois que houbera un referéndum pactado como en Escocia, pero eso é o desexo de moitos, pero pareceme a min que terá que esperar polo que decía. Neste momento sale a lei de memoria democrática e sabemos canto vai durar, ao mellor hasta as próximas eleccións, porque o PP xa anunciou que a quere derogar. Vivimos unha situación donde todas as nosas ambicións políticas pues, están limitadas pola correlación de forza, ¿no? Entón, nese sentido, a colaboración entre PCG e Bloque fixose intensa cando o Bloque entrou nas institucións autonómicas e logo eu levaba a Secretaría de Relacións Políticas. Vímonos moito, traballamos moito xuntos nos anos 80 contra a entrada de España da OTAN e en outros temas, aínda que sendo xustos hai que decir que o galeguismo histórico si participou sana transición na mobilización que nos auspiciábamos, ¿no? Por exemplo, no 4 de Nadal pois estuvo por Partido Popular Galego de Xaime Isla o Partido Galego Socialdemócrata de Alfonso Zulueta. Valentín Paz Andrade, fundador do Partido Galeguista, estuvo desde 1974 na Xunta Democrática de Vigo, logo na Xunta Democrática de Galicia. Foi o noso representante na negociación en Madrid para que o representante de Galicia para que se llegara ao mesmo nivel de autonomía a Galicia que Euskadi e Cataluña, e o propio Poga que comentaste de Camilo Nogueira non estuvo no 4 de Nadal porque acaba de nacer, etc., pero sí estuvo en toda a negociación posterior para o estatuto, ¿no? Mira, contabas aí que no, despois de toda esa fase final do franquismo e tal, había, cando chegan as eleccións do 77, que por outro lado chegan unhas condicións os partidos ou recén legalizados ou aínda non legalizados, o resultado finalmente foi un pouco frustrante para o traballo que había detrás, ¿no? Pregunto, che, eu creo que tanto para o Partido Comunista como para as organizacións nacionalistas non se chegou onde se pensaba que... Home, foi unha gran decepción. Mira, nos entramos toda unha xeración na universidade e na fábrica no Partido Comunista non tanto porque fóramos ideolóxicamente comunistas, como tamén, pero algúns, como no meu caso, por influencia do meu pai, etc., pero sobre todo porque era o partido que plantaba cara ao réxime que tiña, digamos, unha estrategia clara para derrocar a dictadura. E eso levou a que cando chegamos á transición era o partido mellor organizado en toda Galicia e en toda España. Entón, conseguir un resultado tan cativo foi unha enorme decepción para min e para todos
os militantes nos sentimos, digamos, un poco traicionados, si queréis decirlo así. Pero eu recuerdo que estábamos na sede, na primeira sede que tivemos en Vigo, en Marqués de Valladares, estaba ali Santiago Álvarez tamén. E mirei para Santiago Álvarez cando conhecimos os resultados e me din conta que él xa sabía o que podía pasar. O que pasa é que éramos novos, moi novos naquel momento, non tiñamos experiencia política ninguna, ese cadra non queríamos coñecer a sociedade na que nos movíamos, entre outras cousas porque se aceptábamos unha visión fatalista da sociedade na que vivíamos non podíamos facer tanto como fixemos na loita pola democracia e contra a dictadura. Por decirte que pensábamos que podía haber un fraude electoral, entón mandábamos interventores a todas as mesas do rural que podíamos. Claro, pasoume porque a miña muller foi en Covelo, alá en Pontevedra, tuvo unha mesa e saliu un voto comunista. E dicía, quen é? Dicía, non se máis, si era ela. Que, por certo, foi a Casudó organizar a mesa e todo. O sea, non necesitaba ningún... Porque, claro, conhecíamos por o galeguismo tradicional toda e pola historia contemporánea de Galicia todo o peso do caciquismo nos resultados electorais, etc. Realmente non necesitaban, home. Entonces digo que foi unha gran decepción. Por exemplo, afectou moito a nosos militantes ver que un partido como o PSOE, que decíamos de broma que con ele se colaboraba bastante, decíamos de broma que eu recordo que íbamos aos mítines deles, hai un vídeo aí, estábamos ali con o primeiro mítin do PSOE en Vigo, etc. Vivíamos 30 anos de vacacións, etc. A verdad que se organizou na maior parte de España un poquinho antes da transición, conseguiron un resultado moi superior ao Partido Comunista de Galicia, que ininterrumpidamente, dende o final da Guerra Civil ata ese momento mantuvo unha actividade, conectou con novas generacións, etc. Non digamos a da UCD. Os sectores aperturistas crearon con Suárez a UCD, que foi ampliamente democrática. E eu, reflexionando sobre isto, creo que, en definitiva, cando decía que non foi suficiente a movilización que conseguimos para chegar a unha ruptura co réxime, non foi porque de alguna maneira pues, había medo aínda, non? E entonces nos movilizábamos en Galicia decenas de miles, en España uns millóns, etc. Pero a maioría da sociedade que podía aspirar tamén a democracia, a Europa e todo eso, non se movilizou. E esos que non se movilizaban, que son a maioría, votaron. Todos. Porque xa votaran todos. Ou casi todo no referéndum, perdón, pola reforma de Suárez. E entón non se sentían representados por nós, se sentían representados por nós os que se movilizaban, que en boa medida votaron Partido Comunista, pero a maioría non, e buscaron, digamos, tendencias políticas, digamos, o sea, se diría máis moderado, o sea, que non tiveron como eles unha posición activa na loita pola conquista da democracia e a autonomía. ¿No? Ademais, a maiores, hai que decir que seguiu, a pesar de todo, seguía tendo moita influencia a campaña anticomunista de tantos anos por parte da dictadura, incluso hoxe en día por parte desta dereita radicalizada que temos, se utiliza o término comunista como insulto. Entonces así, pues, de esa maneira, pues, un pouco podo eu racionalizar eso que foi, digamos, un resultado frustrante, insusto, non digamos, pero o da injusticia histórica, xa falo como historiador, é normal, é decir, toda a revolución e a loita contra a dictadura pois era pretendía unha revolución democrática e unha ruptura, pois acaba fagocitando, digamos, aos seus protagonistas. E iso tamén é
constante histórica, o que ven despois é outra cousa. É dicir, si para loitar contra a dictadura pensaron moito se facía falta un partido comunista, para gañar unhas eleccións, pois necesitamos un partido socialista, e iso quedou, se acaso, máis claro despois do golpe militar frustrado de 1981. Sí, eso, con eso podemos rematar, porque eu creo que o panorama que quería ver, entachelo perfectamente, pero quería ver, a pesar de ese resultado, a pesar de que en eses anos inmediatos, son 4 anos, se haya aprobado a Constitución, se está desplegando a autonomía, hai como necesidade de unha vacina violenta, é dicir, o golpe de Estado que a veces se quere presentar como que foi o mamá ou que foi tal, realmente podemos considerar que tamén tuvo un triunfo, é dicir, foi capaz de estou pensando no Partido Comunista, no PSUV, en catalán, dar resultados sí. Antes do 81, veos, despois do 81, e darse conta de que aquel golpe foi decisivo para empujar máis para atrás ainda a situación. Bueno, máis para atrás, máis para diante o medo... Bueno, máis para atrás me refería organizativamente. Sí. Movelo hacia un lado, máis. O medo, digamos, se realizou. Se a xente tiña temor a reacción do aparato do Estado, e iso, o 23-7, se concretou. Pero hubo unha grande manifestación en Madrid, como foi, por exemplo, o 4 de Nadal, como fora o 4 de Nadal en Vigo tamén, de que casi, ou noutras cidades de Galicia, non pola autonomía. Pero esa gran manifestación foi despois, unha vez que estaba neutralizado o golpe, por parte da propia iniciativa dun Estado que sabía que non tiña futuro volvendo ao franquismo na Europa de aquel momento, nin nada de ahora, ¿no? Entón, nese sentido, eso facilitou un voto, digamos, dunha esquerda máis moderada. Se pensaba que a UCD, que foi incapaz de frenar o golpe, que tamén perxudicou a UCD, porque a partir dese momento, pasados esos anos, foi sustituída polo que fora a Alianza Popular, máis dura hasta o día de hoxe, non? Esa é a situación. E, sin embargo, o PSOE se veía como o partido que podía consolidar esa democracia e o favoreceu de alguna maneira. E logo, en canto a historia do Partido Comunista, hai que ter en conta que os partidos comunistas europeos xogaron un papel importante na resistencia contra o eixe nazi fascista en Italia, en Francia, etc., en España, contra a dictadura de Franco, etc., pero logo se veu afectado por toda a crisis do marxismo, por toda a crisis da Unión Soviética, con certa antelación, é dicir, antes de que fora a caída do Muro de Berlín, pois xa había signos claros de crise do marxismo e de crise do comunismo, que nos afectaron tamén aquí en España e en Francia e en Italia, non, a pesar de que nos, digamos, fomos sempre críticos. Eu estaba na Revolución Universitaria de Madrid no ano 68, condenamos a intervención checoslovaca, a postura do Partido Comunista francés frente á rebelión estudiantil e todo eso, pero ao final, digamos, o que pasou é que se produzou un desplazamento ideolóxico e filosófico cara á dereita nos anos 90, despois da caída do muro, con o neoconservadurismo, con o posmodernismo, etc. O sea que formamos parte estamos falando das condicións aquí en España, pero si pensas en Europa e en todo o que pasou despois da caída do muro, que xa se veía vir antes, pois bueno, está claro de que a crise do Partido Comunista de España, con escisións diversas, etc., anticipaba o que foi despois para os partidos comunistas, pero non só para os partidos comunistas, tamén para a socialdemocracia, a caída do muro de Berlín. Bueno, eu, pola miña parte, perfecto. E aparte hasta quedo tranquilo que gravaras, por si esto non me falla nunca me fallou.